O Festival Internacional de Zanfona organizado pola Central Folque, en colaboración co Concello de Rianxo, cumpre xa 15 edicións. Trátase dunha cita consolidada no calendario cultural rianxeiro e é un referente internacional que converterá a esta vila mariñeira dende hoxe ata o domingo no punto de encontro para os amantes deste instrumento tradicional. A oferta nesta edición será do máis variada, con sesións didácticas, concertos a cargo de prestixiosos especialistas, mais tamén algunhas actividades abertas ao público en xeral, como é o palco da zona da Zanfona, o xantar e tamén a posterior foliada. O programa basicamente van ser concertos o venres e sábado pola noite. Temos o venres a presentación do disco do zanfonista Germán Díaz, que é acompañado do oboísta Benxamín Otero. Van a presentar 13 cancións bonitas. Vamos a ter un entremeses esa mesma noite sobre o conto, fantástica historia de María Rosa do Val, que era unha cega que no século XIX camiñaba todos os anos de Pontevedra a San Petersburgo, ou iso é o que conta a lenda. E o sábado vamos a ter un baile con o Val, que tamén presentan o seu disco Baile en Masó. Todos os concertos son de baile, de balde na Praza Rafael Dieste, e a partir das 10:30. Aproveitarase tamén este encontro para presentar o repertorio zanfoneiro, coa segunda entrega do cancioneiro Zona da Zanfona, publicación de acceso gratuito e descarga libre, que pretende ser unha escolma de cancións coas aportacións dos docentes de todas as escolas de Zanfona de Galicia.